Aquí estamos para presumir de talento e para poñer en valor o noso oficio, para a unidade do sector e a busca de espazos de encontro. Traballemos, representemos cousas que fagan a xente pensar. Que teña apoio para a xente que empeza, para que poida seguir esta canteira funcionando e que isto poida ter 1000 primaveras máis. Eu, por sorte, hoxe estuve aquí en Lalín, na miña casa. Sinto que este recoñecemento fai xustiza aos técnicos de tantos oficios que traballan na produción dunha película. Por todas vos. Unha aposta decidida por un audiovisual na nosa lingua. Pero aquí estamos tamén para que ninguén quede atrás, para loitar pola igualdade e os dereitos. Que temos un Mari Mateo. Humildade e ganas de aprender cada día. Mamá, vai por ti. Deámosle un último aplauso que non o derradeiro. A Luz Fandiño, que de estar aquí estou segura que estaría dicindo algo así como Galicia non se vende. Que sorte terte aquí, Mónica, para poder decircho. Quero-vos moitísimo, sodes maravillosos. Grazas a todos os actores galegos que coñecín. Sen eles non tería atopado o gozo e a liberdade para facer este traballo. Para defender os servizos públicos. Aquí estamos pola televisión e polo cine. Cinema, amor, loita, en loita, vida o audiovisual galego.